E agora imos aprender cousas. Dous profesores de xeoloxía de dous institutos galegos puxeron en marcha unha canle en galego sobre xeoloxía e mineraloxía. A canle podese seguir nas redes sociais e serve de complemento ou de repaso das unidades didácticas das materias de ensino e de regrado. Abertas ao público, en xeral, todos podemos aprender con estes profesores. Hola, xente de ciencia. Neste vídeo explicaremos vos como se sentaron as bases da teoría da tectónica de placas. Xeoclip forma parte dun proxecto que vai ser moito máis grande, na que seguiremos engadindo novos vídeos para que os rapaces teñan material de ciencia en galego que siga o currículum das nosas materias. E coa idea pois, de que se poida axudar o alumno para que siga o ensino das ciencias, pase niño, o seu ritmo, que poidan repetir os vídeos se fai falla, ou incluso os pais que poidan empregalo nas casas para explicarles algúns conceptos que non entenden ou que o profesor o empregue dentro da aula. O estudo do interior da Terra co método sísmico delata a existencia de 5 capas de diferentes densidades e grados de rixidez. A idea é que calquera dos nosos alumnos ou calquera das persoas que non estén na ensinanza reglada podan aprender e entender os conceptos máis básicos da xeoloxía. A ventaxe é que así nosos alumnos poden repetir na casa conceptos que ao mellor na aula por as diferentes características da súa idade ou características da súa personalidade non seguen ca debida eficacia. O modelo máis aceptado na actualidade describe a existencia de correntes de convección moi... O proxecto continuará porque temos novos vídeos na recámara, o que pasa que están pendientes de edición, e tamén faremos novos guións para novos capítulos nos que tamén engadimos dron, engadimos cámara destas de aventuras coa GoPro e faremos moito máis material rodado en exteriores. O que pasa que é un proxecto que pediremos para un futuro, esperamos que próximo, e que implicará máis xente. De feito, eu animo a que máis profesores fagan este tipo de materiais, porque así xa nos temos que facer nós. Nos axudan o traballo e os alumnos eu creo que o agradecerán. O método sísmico é o procedimento que máis información achega da estrutura do interior terrestre. Claro, a idea de usar YouTube ou calquer canle de distribución masiva a través das redes, como neste caso, é por varios motivos. Unha, porque YouTube é a rede social por excelencia que usan os rapaces. Eles pasan moitísimo máis tempo diante de vídeos de YouTube que da tele hoxendía, é unha realidade. E o segundo, porque descontextualizamos o ensino. O ensino non é só os alumnos que temos diante. Pode ser calquer persoa que teña interese sobre o que nos estamos explicando. Entón, dese xeito, podes axudar a persoas que están no outro lado do mundo. Como dixo o francés Louis Pasteur, a ciencia non ten patria. Que razón tiña. Bueno, pues aquí te deixamos, non, Adela? Sí. Vémonos, hasta logo.